A Semana Galega de Filosofía está sendo todo un éxito e está superando todas as expectativas. Por iso, para recoñecer a labor que hai detrás deste gran evento, o Goberno local recibiu esta mañá no Concello a todos os poñentes que participan nos diferentes actos. Por ahora, pois tanto de participación como de asistencia, como por outro lado de participación, estamos moi contentos e sobre todo estamos moi contentos de que se está chegando xente xoven ás charlas, home non participan tanto, non? Imagino que igual lles dá un pouco de respeto por agora e non interveñen tanto logo no diálogo, non? Pero sí que como que parece que lles interesa o tema e que se están achegando, non? E iso alégranos moito. A 36ª edición da Semana Galega de Filosofía xira en torno ao tema das fronteiras, un asunto moi de actualidade. Cando estábamos un pouco planificando a semana, démonos conta de que había toda unha serie de problemáticas que estaban empezando a aflorar na actualidade, pois desde, non sei, o conflitos que podía haber dentro do propio Estado español co tema catalán, hasta o tema do muro de Trump ou outra serie de muros, hasta o problema, pois non sei, de toda a cantidad de migrantes que están morrendo no Mediterráneo ou o auxe dos fascismos, non? E dese nacionalista esencialista e de alguna maneira centralista de Estado que crimos que todos eles, no fondo, se resumían neste concepto de fronteira, non? E no feito de pensar que significan as fronteiras, que significa a identidade, se a identidade ten que ser algo de carácter esencialista, e de alguna maneira pensamos que repensando a fronteira podíamos intentar entender un pouco o que eran todas as últimas dinámicas que se estaban producindo, non? O teatro principal seguirá ata o venres acollendo a máis filósofos, profesores e antropólogos que darán a súa opinión sobre esta temática. Ademais, o venres, para pechar esta gran semana da filosofía, renderase unha homenaxe ao pobo saharaui.